E a noite avanza e imos viaxar no tempo, escoítenme ben, 3 séculos atrás, para adentrarnos na Casa da Peste, un edificio no que o pasado quedou atrapado. E aquí, ten unha sensación de como que hai unha presenza de muller. Cando se move o péndulo é que está detectando algo, Podo marchar. Estou agora teño un mal rollo no corpo. No corazón rural de Cerdedo Cotobade, a pequena aldea da Godela agocha un grupo de casas en ruínas entre a vexetación. Entre todas elas destaca a chamada Casa da Peste, unha vivenda do século XVIII, da que aínda se conservan parte das paredes, as antigas lareiras e un pórtico de pedra con 2 arcos de medio punto. No lintel, unha data gravada, 1721. Conta a lenda que naquela época, cando unha das últimas vagas de peste chegou a Galicia, esta casa foi usada como lazareto improvisado. Pecháronse varias decenas de persoas enfermas, afastadas da aldea para evitar o contagio. Para moitas delas entrar na Casa da Peste significou na práctica non volver saír con vida. Cos anos a aldea foi perdendo xente, pero a historia non desapareceu. Uns falan dun simple relato exagerado pola memoria popular. Outros están convencidos de que aquí se pecharon de verdade os contaxados, aínda que os documentos non o confirmen de todo. Nas noites máis frías e húmidas, quen se achega ata o pórtico di escoitar toses que veñen do interior, pasos lentos sobre un chan cuberto de follas e murmurios que non se corresponden con ninguén. Son só ecos da memoria e da suxestión colectiva ou queda algo máis atrapado entre estas paredes a piques de caer. A Casa da Peste segue a provocar inquedanza, mesmo cando parece estar baleira. Pois non sei como están a vivir vostedes nas súas casas, eu recoñézolles que xa teño o estómago un pouquiño encollido, esta sensación como de ai, Dios mío, que veñen curvas. Este é a nosa mesa de misterio, preséntolles a Pablo Sangiao, Carlos Tresandí, os nosos investigadores de campo. Boa noite. Boa noite. Carlos Gabriel. Boa noite. Xornalista especializado en temática paranormal, e Eduardo Pereiro, a nosa testemuña de hoxe. Moi boa noite a todos. Eduardo, imos a comezar por ti, porque neste paraxe que eu digo que a mí me está encollendo o corazón e que me está poñendo o corpo así un pouco regular, chegaches a estar hasta en 3 ocasións. Estuvemos en 3 ocasións, levo 20 anos falando de misterio, divulgando misterio, e ali quizá fora o sitio donde me din conta de que os lugares gardan algo que se nos escapa ao entendemento. Tuvemos que salir correndo, claro. Non me estás facendo sentir moito millor. Imos a preguntarlle a Carlos Gabriel que nos ubique un pouco históricamente nesta paraxe. Pois estamos na Galicia rural, no século XVIII, a última gran vaga de peste que asolou Galicia, que levou milleiros de vidas, e aínda que nos parezca cruel, é verdade que facíase eso de pechar a xente que estaba contagiada para que a peste non se propagase, non había outro medio. Entón, pois, isto xerou lendas, a veces historia, a veces lendas. Aquí, neste caso, movémonos entre a lenda e a historia. Non sabemos se realmente foi unha casa da peste, pero pechaban e igual incluso ata cerraban a porta, non? Eduardo estivo ali, pero Pablo e Carlos tamén estiveron ali con o noso equipo de investigación. Explicádenos un pouco cal vai a ser a vosa labor nesta mesa, porque queremos coñecervos mellor e coñecer mellor o que vos facedes nestas saídas tan inquedantes. Bueno, hai que deixar claro, antes de nada, que este señor máis eu coñecémonos dende hai uns 30 anos. Nada. Traballamos en moitas cousas xuntos e, ademais, este señor ten, non sei como dicilo, unha capacidade unha habilidade para sentir certas cousas que outros non podemos. A mí non é que me gusten demasiado estas paraxes,
pero é verdade que a miña curiosidade ás veces pode o meu medo e teño unha gran confianza en el. E sobre todo, somos un equipo de 4, non los dous, o noso productorio a cámara, que imos a percorrer estes lugares fantásticos de Galicia, e imos facelo sempre con maior rigor posible, non? Verdade, Pablo? Sempre co escepticismo por diante. É dicir, imos buscando, non respostas, imos buscando simplemente ver ou escoitar ou a ver que pasa nos lugares, pero sempre intentando que o racional prime, intentando buscar a resposta racional. Explícanos un pouco cales son as túas cualidades, as túas capacidades, porque falamos de que eres unha persoa sensitiva, de que tes unha intuición especial. Que che pasa cando chegas a lugares como a Casa da Peste? Eu sempre o achaco porque a que levo facendo meditación de fai moitos anos. Igual o que conseguín foi a habilidade esa de parar as crenzas, parar os presuicios ou os medos cando entro nos sitios.